Co compañeiro Pintos, que vai ser xulgado polos feitos acontecidos hai uns anos en Ferrol durante unha campaña electoral que convocáramos unha concentración unitaria, todos os sindicatos, pola situación que pasaba naquele entre a comarca, sobre todo no sector naval, en Navantia e máis en Poligal, que estaban efectivamente sin carga de traballo. Aquel día fixemos unha concentración totalmente pacífica, fomos hasta o almirante porque tiña o PP, que era evidentemente que tiña responsabilidade de goberno. O PP tiña un acto electoral ali, concentrámonos pacíficamente diante do almirante e nun momento desa movilización, non sabemos nin como, porque non houve nada realmente que o provocara, apareceu unha carga policial que o que fixo foi, ir efectivamente contra unha parte da manifestación. Eu vin como realmente apartaron moi estratégicamente ao compañeiro Pintos. A carga creo que realmente serviu para eso. Unha vez que aillaron a Pintos, evidentemente, empezaron a golpes con él. Cando vin xa sin TV, estaba sangrando pola cabeza. De feito, hasta escoitei algún policía municipal que indicaba a Policía Nacional este es Pintos, e dicir, iban claramente a por él. E nada, despois detivérono, xa vimos exactamente como metían no coche policial cara á comisaría. De feito, algúns fomos á comisaría a preguntar, e cando nos abriron unha porta, a única resposta que recibimos foi tamén golpes, que nos deron golpes a outros dos compañeros e máis a min, non nos deron ningún tipo de explicación. E, polos noticias que tivemos despois, incluso sabemos que foi maltratado e torturado física e psicolóxicamente esa noite na comisaría, non? No 2012? Sí, é curioso que incluso as denuncias que nos presentamos non prosperaron e foron arquivadas, cando realmente Pinto foi maltratado, e que en cambio sistemos aquí, é curioso, o que foi maltratado, o que foi agredido e golpeado, está sendo hoxe xulgado seca por desacato ao telgado, por agresións contra a policía, por denuncia do señor que o torturou, por tanto. Que sindicatos estades aquí? Aquí creo que hai presencia, debe haber un compañero tamén da UGT e de Comisión. A maioría evidentemente somos da CIGA, que é o sindicato que pertence ao compañero.